iremos explicando un poquinho como vai, sentimos o retraso, pero insistimos en que vamos a quitar un ambiente para empezarmos por esta pequena retrasina que houve. Empezamos con dous temas de Paquito de Rivera. O programa que vamos a hacer hoxe é un programa que nos chamamos un programa americano, son de compositores contemporáneos, casi todos americanos. Empezamos con dous temas de Paquito de Rivera, o Contra Contradanza e o Vals venezolano, e agora vamos facer un precioso arranxo dun tema de unha obra de George Gershwin titulado A Obertura Cubana. Esperemos que vos guste e vamos tratando de falar.
todas, como xa sabedes, son amañadas, son arranxadas por compañeiros do ensamble, adaptados á nosa propia sonoridade, ás nosas propias capacidades. Esta que vamos a facer agora é unha obra tamén para orquesta, arranxada polo ensamble, de Aaron Copland, non será a última que toquemos hoxe de Aaron Copland, outro famosísimo compositor norteamericano, que se titula El Salón Médico.
este é un tema que a maior parte das veces facíamos de xeito instrumental, solamente unha vez o fixemos cantado, pero para a ocasión quixemos contar con unha persona moi querida polo grupo e que seguro que os vai a sorprender. Presento antes ou despois? Casi menos despois. Así que, para empezar, necesitas un papel. Sí. O señor de aquí.
xa para rematar, un par de miñas do noso repertorio tradicional, xa acabando nesta noite de aniversario, e nada, esperemos que vos teña gustado moito e veñades a todos os nosos concertos. Pronto daremos outro. O 24 de decembro, día de Noiteboa, a mediodía estaremos en este mesmo sitio con un repertorio diferente, así que animademos que estará moi ben. Gaitas Lis.
Bueno, pois, para rematar logo, como nos estamos pasando tan ben, a veces déjame aquí, aproveitando, vamos a presentar o grupo, porque me parece que merecen ser presentados todos, que son unos cracks. Así que vamos a empezar polas chicas da corda, a nosa presidenta Sorriso Eterno, Cristina Nogueira Ochero. Pensabades que solo cantaba, pero a veces que